Concello do Carballiño retomará as conversas coa Consellería de Cultura para a museización da fábrica do papel. Maside celebra o seu Día Grande do San Vitorio con misa e procesión e actividades para todos os públicos. A Festa da Vendima de Leiro rende homenaxe aos participantes do seu tradicional concurso con 250 imaxes por todo o municipio. O Club Deportivo Arenteiro xoga mañá o último partido da pretempada, será fronte ao Club Deportivo Barco fora da casa en Calavagueiros. Que tal? Moi boa noite. Hoxe o Carballiño sube en casos activos de coronavirus, en 3 máis, ata os 36. O resto dos concellos da comarca carballiñesa mantéñense estables, incluso algún deles reducen casos. No Ribeiro, hoxe hai máis casos activos, despois da suba de casos que se deu na xornada pasada no concello de Avión, que chegaba ata os 11 contasiados. Segundo a última actualización do Sergas sobre os casos activos por COVID, a comarca do Carballiño rexistra hoxe 49 contasiados. A capitalidade da comarca suma 3 casos, establecéndose nos 36. Boborás mantén 6 positivos, Baside baixa un caso ata os 2, e San Cristovo de Cea e Piñor manteñen 2 casos. Beariz conta cun único caso activo, e Oidixo, Punxín e San Amaro están libres de COVID. No Ribeiro, a comarca presenta un total de 24 contasiados, son 3 máis ca onte. Avión segue a cabeza en infeccións activas por coronavirus, con 11 casos activos. Mantén a cifra de onte, logo de subir, en 2 casos máis. Rivadavia mantén 6 casos activos, Castrelo de Miño presenta un contasiado máis, ata os 4 casos, e Beade presenta 2 positivos. Cortegada conta cun único caso, e Arnoia, Carballeda de Avia, Cenlle, Melón e Leiro continúan libres de COVID. Galicia segue en descenso nos pacientes de COVID-19, achegándose aos 9.000. Pola contra, hoxe a provincia de Ourense rexistrou unha suba de casos activos e tamén aumentou en 2 pacientes máis os ingresados graves por coronavirus. A comunidade galega rexistrou hoxe 537 contasiados, un ritmo de novos positivos que ascendeu con respecto a onte, pero aínda así baixou en medio millar de casos activos nunha única xornada. O número de casos totales en Galicia a día de hoxe é de 9.284, unha cifra que descende en prezo de 200 casos grazas ás altas. A ocupación das camas dos hospitais por enfermos COVID presenta hoxe un descenso. Do total de pacientes positivos en Galicia, temos 2 menos nas unidades de coidados intensivos, ata os 59, pero subimos ata os 217 nas unidades de hospitalización. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorra rexistrou hoxe 58 contasiados novos, unha cifra similar a onte. Restamos as altas e os contasios totais, aínda así subiron ata os 707 casos activos, son 19 máis ca onte. Os hospitais hoxe presentan o mesmo número total de enfermos ingresados, pero temos 2 persoas menos hospitalizadas en Pranta entre os 3 hospitais da provincia, ata as 26, e 2 máis ingresados nas unidades de coidados intensivos, ata os 9. Estamos nos últimos días para solicitar as axudas da Xunta de Galicia destinadas aos vendedores e as asociacións de comerciantes para impulsar a competitividade neste sector. A Xunta de Galicia mantén aberto ata o próximo luns, 30 de agosto, o prazo de presentación de solicitudes das axudas destinadas ás asociacións de comerciantes e vendedores para fomentar a dinamización dos centros comerciais abertos e prazas de abastos, co obxectivo de impulsar a competitividade do sector. Están destinadas para a posta en marcha ou mantemento de marketplace ou outras iniciativas dixitais, o desenvolvemento de sistemas centralizados de envío e entrega a domicilio ou para proxectos de fidelización e dinamización. O Concello do Carballiño vai a retomar as conversas coa Consellería de Cultura para a museización da fábrica do papel.
A fábrica do papel do Carballiño xa está rexistrada en trámite para que os terreos onde está ubicada poidan incluirse no inventario municipal. Esta infraestructura, segundo pactou o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, co conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, acollerá o Museo Galego do Papel. O proxecto xa está redactado e á espera de que poida executarse a comezos do próximo ano. Que xa está rexistrada, o importe do rexistro co 50% da rebaixa son 20.000 euros que afrontará o Concello para que quede totalmente eses terrenos xa propiedade municipal e podan ser incluídos no que é o inventario municipal, de bens municipais. O proxecto da fábrica de papel, bueno, pois vai ser o Museo do Papel de Galicia, así o acordamos co Conselleiro de Cultura, con Román. O proxecto xa está redactado e pois espero que en breve, ahora en setembro, retomemos as conversas e a actividade e podamos xa de un xeito definitivo pois encetar o ano que ven xa a execución definitiva do proxecto. Ademais, a adecuación do edificio para o seu uso correrá a cargo do Concello cos sistemas de calefacción e mantemento. Fumega informou hoxe de que en breves tamén se asinará un convenio coa Confederación Hidrográfica para os trámites que teñen que ver coa parte que colinda co río Arenteiro. Con fondos propios do Concello, pois, farase a electrificación e a calefacción do que son os edificios principais, a recepción e o secadoiro, e que a hidrográfica, bueno, pois farase a parte húmeda, que tamén firmaremos un convenio en breve para xa deixar pechado todo o que é o conxunto do Parque Etnográfico do Arenteiro, co Muiño do Anxo, coa fábrica do papel, Campi Municipal e Muiño da Rousa. A Xunta de Galicia inviste case 1 millón de euros nas 7 áreas de rehabilitación integral en Ourense, Rivadavia e Castro Caldelas. A Xunta acaba de asignar preto dun 1 millón de euros aos concellos de Ourense, Rivadavia e Castro Caldelas para financiar distintos tipos de actuacións de recuperación e urbanización nas 7 áreas de rehabilitación integral declaradas nestes municipios. Rivadavia, no reparto definitivo dos fondos, asignouselle algo máis de 263.000 euros a dividir entre as súas dúas áreas de rehabilitación integral. Neste caso concreto, cómpre subliñar que unha delas foi declarada área resurbe o ano pasado, condición que tivo en conta a Xunta á hora de repartir os fondos dispoñibles e que se traduciu nun esforzo do financiamento asignado ao Concello de Rivadavia para este ámbito en concreto. O importe máximo das subvencións que poderán percibir os particulares é de 24.000 euros por vivenda, sen que poida superar o 50% do orzamento da actuación. Este domingo remata a exposición de artes plásticas ubicada no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño. Durante este mes estivo aberta ao público a Bienal Mostra do Obradoiro 2021 de María del Carmen González. Dende o ano 1992 vense presentando este obradoiro cada 2 anos. Componse de diversos traballos realizados polos aficionados dende 7 ou 8 anos en adiante. Horario para visitala é ata o vindeiro domingo 29 de agosto de 7 da tarde a 10 da noite na sala de exposicións do Auditorio Municipal Manuel María coa colaboración do Concello do Carballiño. Ben, pues positiva. Nos este ano tiñamos un poquinho de, bueno, non medo, pero polo tema do COVID houve un poquinho tempo para realizar obras novas. Colaboraron moitísimo os aficionados, os que están no meu taller, e a verdade é que ao final conseguimos facer algo que sí que valoramos da xente, a opinión xeral da xente é positiva, e eso pois para nós é un aliciente para seguir. Quedan xa soamente hasta este domingo 29 e animo vos a que veñades a vela e a que as persoas, obviamente, que vos guste esta actividade artística. É un placer atendervos. Aquí xa sabedes que a exposición é sin ánimo de lucro, solamente é unha actividade cultural. E máis nada, gusto en vervos por aquí. Sabedes tamén que logo aparecerán, amosarán a nosa exposición en Badalnovas. Tamén convido vos a ver o programa. O Semaside celebra o seu Día Grande, o Día de San Vitorio, e faino con actividades para todos os públicos, con música, con misas e procesións.
O se venres, festivo local en Masidez, celebrou o seu día grande con bombas de palenque e pasarrúas coa banda a Lira de Rivadavia. En canto aos eventos religiosos, a misa contou de novo coa procesión do seu santo, San Vitorio. As festas, como sabredes, que non se poden celebrar na toda a súa extensión, pois faremos unhas festas un poquinho máis reducidas, non sabedes que non pode haber verbenas estas tantas, e non queremos que o povo quede sin festas, que se perda a tradición e a festividade do San Vitorio, e manteremos, as, como se pode dicir, traducindo os servicios mínimos, é dicir, misa, a procesión será un poquinho máis corta, e á noite teremos algún tipo de actuación para os veciños, porque sabemos que non se pode facer unha convocatoria como outros anos onde se viñan grandes orquestas con asistencia multitudinaria. Entón, para non perder a tradición cos veciños de Maside que eran celebrar o seu San Vitorio, porque si a nivel familiar poden ter os seus invitados e todos, e a noite poder salir a tomar algo, e ainda que non se poda un divertir como se día anos atrás, pues manter viva a tradición do San Vitorio. Pola tarde, feira mostra de artesanía infantil na Alameda e tarde de folk e troula co grupo Tanto nos ten e a charanga Celeca na rúa principal e no exterior dos bares. Para rematar ás 12 da noite, sesión de fogo. E mañá sábado, xornada similar con misa e procesión e pola noite dende ás 10:30, noite de concertos cos grupos Leblanc, The Impossible Blues e Malditos Pendejos na rúa principal. O domingo, dende ás 4 da tarde e ata 6 e de 7 a 9, a animación co DJ Tibu na piscina municipal da Rañoa. Esta fin de semana temos aquí no Carballiño na Insua dos Poetas o Festival Ouren Rock Sound XS. Comezamos hoxe co grupo daqui da Ría. O Festival Ouren Rock Sound XS chega este ano Carballiño nun formato adaptado á pandemia que permite seguir desfrutando da boa música. Serán tres xornadas, empezando dende hoxe, con actuacións ubicadas na Insua dos Poetas, espazo adaptado con separación entre asistentes. Hoxe abrirán o cartel o grupo da Quira Ría, ás de da noite, con teloneiros, stand-up, dende as 8:30. As portas estarán abertas ás 7:30 da tarde. E sábado e o domingo contaremos cos pratos portes de Iván Ferreiro e M. Clan, ambos tamén no mesmo horario. Para estes dous concertos, aínda hai entradas á venda de xeito online. O Concello de Boborás ofrece para esta fin de semana cine na rúa e un espectáculo de monólogos. Para estas dúas actividades hai tamén que facer reserva previa. Para a noite de hoxe, Boborás tiña programada a súa última visita teatralizada en Moldes. O Concello tivo que aprazalo ata o día 10 de setembro. O sábado 28, este sábado, ás 10:30, cine na rúa en Moldes coa película Hasta que la boda nos separe. Risas garantizadas, o punto de encontro é na Carballeira de Moldes. E o domingo, ás 7:30 da tarde, na Praza da Igrexa de Pazos de Arenteiro, actuación do actor galego Avelino González cun espectáculo de monólogos. Todas estas actividades son gratuitas e é necesario facer reserva previa no teléfono do Concello 988 40 20 08. Todas elas están incluídas dentro da programación de Cultura no Camiño da Xunta de Galicia e da Deputación de Ourense. A festa da Vendima rende homenaxe aos participantes do seu tradicional concurso con 250 fotografías repartidas polo municipio. A tradicional Festa da Vendima de Leiro tería que celebrarse esta fin de semana como marca tradición. A situación epidemiolóxica obrigou a que un evento que mestura diversas actividades non poida celebrarse como a sempre e a organización decidiu celebrarlo po todo lo alto cando a situación o permita. Este ano decidiron render unha homenaxe aos protagonistas da festa, aos participantes no concurso de carrozas. Pois en que consiste que en recordarlle a toda a xente, aos nosos veciños, que este ano se fose un ano normal, estaríamos cos últimos preparativos da Festa da Vendima.
que por desgracia non é un ano normal, entonces queremos dicir ya a xente que gracias a elo, a eles, pues celebrouse durante todos estes anos a Festa da Vendima, que conseguimos a declaración de Festa de Interés Turístico de Galicia, e que se o ano que ven, se Dios quere, o virus nos deixa, pois retomarase a festa xa nunhas condicións, espero que casi completamente normales. E este é un pequeno recordo e un gran homenaxe á xente, son 250 fotos, pero á xente que participou ao longo destes anos, que fixo posible a festa, porque sin a xente que participa, a Festa da Vendima non existe. O Concello e o pintor Juan Valcárcel decidiron facer unha exposición con imaxes colocadas por todo o municipio en agradecemento ás persoas que cada ano dan forma a esta festa. Falamos tamén con Juan Valcárcel hoxe para saber máis sobre esta iniciativa. Lo que está pasando es que ya el año pasado no hubo Fiesta de la Vendimia y es una edición que no se hizo y se pospuso, y entonces, hombre, lo que no se podía era volver a posponer este año también, eso no es sensato. Y con las condiciones de la pandemia en las que estamos, pues hablamos el alcalde y yo sobre este tema, y yo le propuse la idea de dedicar esta edición, entre comillas, porque tampoco es una edición, a la gente que hace posible la Fiesta de la Vendimia de Leiro, que son la gente que participa en las carrozas, no son los políticos que vienen con los premios y todo esto, y ni son los organizadores tampoco, sino que son sobre todo la gente que participa. Entonces, como yo conservo una base gráfica muy grande de los últimos 15, 18 años, que saco las fotografías de todos los desfiles, pues se me ocurrió la idea de, en vez de hacer un cartel, dedicarle un cartel a cada una de esas personas que participaron. Entonces fui cogiendo las caras, la mayoría de la gente yo no la conozco, alguna la conozco de vista, y lo que hicimos fue unos 250 carteles, cada uno con una cara diferente. Son gente anónima para mí, porque no tienen los nombres, pero las caras son tremendamente expresivas, porque son intentando coger los gestos de la gente en el momento que está con las carrozas. Hay desde niños muy pequeñitos, bebés, hasta adolescentes y personas de la tercera edad. Hay todo tipo de personas diferentes. O Novo Cine de Leiro trae carteleira triple para esta fin de semana e con películas para todos os públicos. O Novo Cine de Leiro renovou esa carteleira como cada semana. En este caso, ofertan tres filmes variados. Un deles é Bebé Jefazo, mañá sábado e domingo ás 4 da tarde e o lunes e xoves próximos ás 6 e cuarto. Outro filme será A todo tren destino Asturias, mañá sábado e domingo ás 6 e cuarto e o lunes e os xoves próximos ás 8 e media da tarde. Por último, Free Guy, mañá sábado e o domingo ás 8 e media da tarde. O Club Deportivo Arenteiro vai a xogar mañá o último partido da pretempada e vai a ser fora da casa contra o Club Deportivo Barcos en Calavagueiros. Mañá sábado xoga o Club Deportivo Arenteiro de novo en Calavagueiros contra o Club Deportivo Barco. E será o último partido amigable antes do comezo da Liga, que será en Vila García. Recordamos que onde Fran Justo levan unha pretempada envexable sen ningunha derrota. Enfrontáronse, entre outros, ante o Deportivo, conseguindo deixar o marcador en tabuas. Estas boas sensacións fannos chegar o comezo da Segunda Federación en boa forma. Esta fin de semana temos baixada xeralizada de temperaturas na comarca do Carballiño. Teremos para mañá sábado 30 graus de máxima no Concello do Carballiño e 16 de mínima. Os ceos van a estar principalmente despexados con algún pequeno intervalo nuboso. E así van a continuar o domingo con temperaturas moi similares, se cadra algo máis baixiñas, 29 graus de máxima e 15 de mínima. E o lunes teremos unha xornada moi similar, aínda que as mínimas van a baixar ata os 12 graus.
Tamén van a baixar as temperaturas para esta fin de semana no Concello de Ribadavia, aínda así van a seguir calorosas. Mañá sábado baixaremos ata os 31 graus de temperatura máxima, as mínimas estarán en torno aos 17 graus. Os ceos van a estar despexados, únicamente algún intervalo nuboso pola tarde. E así van a continuar de cara ao domingo, con temperaturas que continuarán a baixa, 29 graus de máxima, e manteremos os 17 graus de mínima. O luns comezará a semana o Concello de Ribadavia, mantendo as temperaturas máximas tamén en 29 graus e tamén cunha pequena baixada nas mínimas ata os 15 graus. Unha baixada de temperaturas que se vai a agradecer porque levamos días moi, moi, moi calorosos. Rematamos aquí este informativo. Les invitamos a seguir informándose na nosa páxina web www.badalnovas.com ou tamén na nosa páxina de Facebook durante esta fin de semana. Nos volvemos o luns, facemos o repaso habitual polas novas destacadas do día. Que pasen unha moi boa fin de semana. O Concello do Carballiño retomará as conversas coa Consellería de Cultura para a museización da fábrica do papel. Maside celebra o seu Día Grande do San Vitorio con misa e procesión e actividades para todos os públicos. A Festa da Vendima de Leiro rende homenaxe aos participantes do seu tradicional concurso con 250 imaxes por todo o municipio. O Club Deportivo Arenteiro xoga mañá o último partido da pretempada. Será fronte ao Club Deportivo Barco fora da casa en Calavagueiros.